Medio Rural salienta o valor da produción agroalimentaria de calidade certificada galega, na que se inclúen 35 denominacións de orixe, indicacións xeográficas protexidas e os produtos certificados polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia. O seu valor en 2023 ascendeu a máis de 660 millóns de euros, superando nun 4,6% o acadado no exercicio anterior. Dese total, 548 millóns correspóndense coas denominacións de orixe protexidas e as indicacións xeográficas protexidas. Algo máis de 113 millóns coa produción ecolóxica. Dende o Goberno galego apuntan que estes datos consolidan a liña de evolución ascendente deste parámetro nos últimos anos. Dentro da produción agroalimentaria de calidade galega, o sector vitivinícola e o cárnico constitúen o 73% do valor total. Dentro deste ámbito salienta o peso da denominación de orixe Rías Baixas, así como a indicación xeográfica protexida da tenreira galega. Por outra banda, en canto á produción ecolóxica liderada polo CREAGA, polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, situouse no 17% do valor total. O 10% restante correspóndese a produtos de orixe animal, bebidas espirituosas, produtos de orixe vegetal e produtos de panadería e repostería. Son datos dun sector ao que pertencen máis de 23.500 explotacións agrarias e case 1.250 industrias transformadoras e comercializadoras. Pero hai que ter en conta que as producións ao abeiro destes selos de calidade son só unha pequena parte da produción agraria galega, que representan menos do 15% do valor.